Ola, amiguiños! Hoxe imos contar o conto O miño de mazapán, que está escrito por Raquel Méndez e ilustrado por Elia Manero, e está dedicado a todos os que lles gusta este doce. Por iso, se vos gusta o mazapán, este conto vai vos encantar. E comeza así. Había unha vez unha parella de avós que vivían sós. Un día, mentres amasaba, a avoa pensou facer unha figuriña, un homiño de mazapán. Coa masa fixo o corpo, de ollos púxolle 2 figos, para o nariz unha noz, e de boca un sorriso de marmelada de amoras. Despois meteu todo no forno e agardou. Cando lle pareceu que xa estaba cocido, a avoa abriu o forno e... ¡Oh! Vaia sorpresa levou ao ver saír o miño correndo para o xardín. Entón a avoa chamou polo seu home e alá foron os dous na súa procura. O homiño, ao ver os avós correndo detrás, berrou: «Correde, correde sen parar, que son o miño de mazapán e non me poderedes pillar». O homiño seguiu correndo e polo camiño atopou unha vaca nun prado. Ao velo pasar, a vaca pareceulle un bo manxar e quixo probalo. «Agarda, homiño, gustaríame tanto comerte». E el contestou: «Pois de 2 avós xa me burlei, e de ti tamén me librarei. Corre, corre sen parar, que son o homiño de mazapán e ti non me poderás pillar». O homiño seguiu correndo e polo camiño atopou un cabalo nunha horta. Ao velo pasar, ao cabalo fíxoselle a boca auga e berrou: «Agarda, homiño, gustaríame tanto comerte». E o homiño respondeu: «A uns avós e unha vaca burlei, e de ti tamén me librarei. Corre, corre sen parar, que son o miño de mazapán, e ti non me poderás pillar». O homiño seguiu correndo, convencido de que ninguén podería atrapalo, ata que chegou a un río. Non sabía como cruzar e quixo dar volta, pero polo camiño viu chegar os avós, a vaca e o cabalo. Virouse e entón diante súa apareceu unha raposa. E o homiño, asustado, díxolle: «A 2 avós, unha vaca e un cabalo burlei, e de ti tamén me librarei. Corre, corre sen parar, que son o miño de mazapán, e ti non me poderás pillar». A raposa pareceulle un bocado delicioso, pero disimulou. Meteuse no río e animou o homiño a ir con ela. «Se o río queres cruzar, eu podería te axudar. Senta no meu rabo e levareite ao outro lado». O homiño pensouno, mirou atrás e aceptou. Ao pouco de subir, a raposa díxolle: «O río é moi fondo. Se non queres afogar, no meu lombo has de deitar». Aínda ben non se dera colocado, a raposa insistiu: «Pesas moito. Se non queres afogar, as miñas orellas terás que te agarrar». Xa case estaban noutra beira e a raposa espetoulle:
A auga case me chega ao pescozo. Sobe o meu fociño e chegaremos lixeiriño. En canto o miño se lle chegou ao fociño, a raposa abriu a boca e zas! Papouno. E colorín colorado, o miño de mazapán foi merendado. Ata a próxima!